son Anxo, nacín no ano que se fundou a República en España, no ano 1931. Éramos 11 irmãos e todos nos levamos desde 11 meses hasta un ano. Lembro cando miña aboa iba naqueles tempos aos sábados á veiga e nos traía aqueles boliños de cornos que ben sabían. No ano 36 empezou a Guerra Civil e xa se acabaron aquelas lamberetadas. Chegou a miseria e comenzamos a pasalo mal. Casi non tiñamos pan que comer. A leite moi pouco, xa que había que deixalo pro xato. Desde 1939 a 1946 pasámoslas moi negras, porque éramos moitas bocas a comer. O suministro que nos daban chegaba a pouco. Moitas veces estábamos de fame de pan, pasamos fame de pan porque non había nada na casa. Polas mañás, miña nai facíanos o desayuno, que consistía nun caldo de gato que se facía con agua fervida e sal e un rostrido de grasa de cocho con allo e un pouco de pimento. Aquela agua botábase por encima das sopas que xa estaban nos pratos. Por certo, eran de pan de millo. E outras veces facíanos papas de millo con pan relado polo medio. Moitas veces non íbamos á escola, pois non había zocas ou non había roupa adecuada, e senón tamén tiñamos que ir chamar as vacas para ir arar as terras ou ir con elas ao monte. E así foi a miña niñez. A min sempre me gustou moito a carpintería, pois traballei moito nela. Meu pai era carpinteiro e facía carros e máis arados para os labradores. Por eso tiña algunhas ideas. Tamén fun aprender algo aos talleres, pero non pagaban nada e houbo que agarrarse a traballos que había que eran bastante duros. Pero a nosa obrigación era de ir traballar para ganar uns cartiños e así poder comprar algo de roupa que non tiñamos. No ano 1951 eu ganaba 16 pesetas con 50 céntimos ao día, machacando pedra nas carreteras. Así que para poder chegar a comprar unha gabardina tiña que traballar un mes e medio. Despois de casarme, como non había moito traballo, marchamos para Asturias, onde traballei en montaxes e en incidesa, traballos bastante peligrosos. No ano 1971 volvín outra vez a Ribadeu e traballei nun astillero como carpinteiro hasta o ano 1991, que me retirei por problemas da espalda e das cervicais, pois facíanseme imposible aguantar aqueles traballos e había na mi daban, así que me marchei pola miña conta, retirándome aos 60 anos. Despois dediqueime a facer artesanía, máis ben por pasar o tempo, pois estas cousas non merece a pena de facelas para vendelas, pois non dan moito resultado polo tempo de traballo que se emprega nelas. Tamén fixen moitos cursillos, polo menos 15 ou 20, dúas cousas e outras, o que sigue sendo o meu entretenimiento. Me gusta moito andar coa xente maior, por eso o día de hoxe fago de voluntario de vez en cando no centro de sociocomunitario das persoas maiores, axudándolles no que podo.